todos estes señores que tiñan responsabilidades políticas, responsabilidades económicas, que levaron o país a unha situación de quiebra, contra eles non se exixe responsabilidade penal de ningún tipo. Curiosamente, contra os dirixentes sindicales, contra traballadores que salen á rúa a defender os seus dereitos, que cometen disco delito de ir a coaccionar diante dunha empresa na folga, a eses pídenselle 3, 5 anos de cadea, é dicir, a Fiscalía abre a boca e pide o que se lle ocorre, non? Curiosamente, nunca se toman medidas contra as coaccións, que esas sí que existen por parte dos empresarios, que cada vez que os traballadores e traballadoras queremos ir a unha folga, a coaccionas a xente, amenázase, como de feito pasou tamén neste caso en esa empresa, donde a xente estaba amenazada se se sumaba a exercer o dereito de folga. Donde os piquetes cumplimos fundamentalmente o papel de darlle cobertura a moitos traballadores e traballadoras que queren ir á folga e non poden porque están amenazados polos empresarios. O que chama atención indiscutiblemente é que hoxe na sala quedou perfectamente acreditado que os tres compañeiros, os dous compañeiros da CIGA e o compañeiro de comisións, tiveron un comportamento absolutamente normal, para nada violento, non hai absolutamente nada que se lles poida imputar como unha acción que vaya máis alá de informar os traballadores do seu dereito a folga. E a pesar desa situación, pois a Fiscalía se empeñou en imputar un delito que eu penso que está especificamente pensado para o traballo sindical e para as centrais sindicais, que é a liberdade de circulación de traballadores, e dei unha petición que é absolutamente desproporcionada de 3 anos. Está claro que existe unha moi clara intención por parte do poder político e por parte do poder judicial de criminalizar a loita obreira. Cada día que pasa son máis os compañeiros que están acusados e con penas elevadas de prisión, eu mesmo tamén, entre outros, e, bueno, pois temos moi claro que se pretenden desta forma paralizar a loita sindical do noso sindicato, a resposta ten que ser clara e evidente, e a que non vamos a cambiar a forma que temos de traballar e defender os dereitos dos traballadores. Creo que é moi importante ter moi presente nas circunstancias nas que estamos para que vexades que tanto a legislación como que todo o que ten co aparello judicial, a Fiscalía, están claramente ao servicio dos intereses dos poderosos, ao servicio dos intereses do capital, ao servicio dos intereses dos banqueiros, dos especuladores, e para iso, para defender esos intereses, teñen que intentar reprimir e meter na cadea a todos aqueles que estamos dispostos precisamente a enfrentarnos a esas políticas económicas tan antisociais e antiobreiras e a defender os intereses da clase traballadora. Coa CIGA na rúa, a loita continúa. Coa CIGA na rúa.